A Audiencia Nacional dalle 10 días ao PSOE para que entregue todos os xustificantes dos pagos en metálico desde o ano 2017 ao 2024. O xuíz toma esta medida a petición da Fiscalía Anticorrupción, despois de que se detectaran indicios de que os sobres con cartos en efectivo puideron servir para branquear comisións. Son cientos de miles. O presidente Rueda reclama ao Goberno Central que poña en marcha máis fondos para a vivenda pública e que poña no mercado pisos da Sareb a prezos baixos. Dixo nun foro celebrado en Madrid. Alfonso Rueda destaca que a Xunta vai duplicar o parque público de vivenda ata chegar ás 8.000. As escavadoras foron as protagonistas nunha nova operación antidroga en Vilanova de Arousa, con varios arrestados e rexistros nesa localidade e máis en Ribadumia. Os axentes removeron unha leira na procura de pistas. Boas noites. Hai só 2 días o presidente do Goberno negaba que se reunira con Otegi antes da moción de censura a Mariano Rajoy. Facíao de xeito breve, pero rotundo. Eso es mentira. Acabano de escoitar, é mentira, dicía este luns. Hoxe, o que fora a man dereita de Sánchez, José Luis Ábalos, asegura que esa reunión, esa entrevista a Sánchez-Otegi, existiu. A noticia leva circulando varios días cos supostos protagonistas principais negándoa. Eso es mentira. Rotunda e absolutamente falsa. Pero agora é José Luis Ábalos, o exsecretario de Organización do PSOE, o que asegura que Sánchez e Otegi si se reuniron nun casarío para pactar a moción de censura contra Mariano Rajoy en 2018. Di que lle contaron fontes presentes no encontro, pero o Goberno insiste en que é mentira. Esto de que se le dé más credibilidad a personas que están imputadas, que están procesadas por los tribunales frente a aquellos que, como el señor Sánchez, que no lo está, pues como usted entenderá, no lo comparto. O PP si lle dá creto á afirmación de Ábalos. El hombre fuerte del PSOE, el que todo lo sabe, ¿le temen a él? Non, responde a número 2 do PSOE. Es que lo que el señor Ábalos tenga que decir no me preocupa en absoluto. Es que no me preocupa nada, salvo que me extrañaría de él ahora estuviera instalado en la mentira. Ábalos e tamén Coldo falarán este xoves no Supremo. O xuíz citounos para decidir se os manda a prisión, tal e como piden Fiscalía e acusacións. O PP xa se sitúa nese escenario. Hoy, esa misma persona ha confirmado que la moción de censura del año 18 la negociaron Sánchez y Cerdán en un caserío con un terrorista. Y ya sabemos que esa moción fue el instrumento con el que unos días después empezó a facturar una trama corrupta en la que estaban involucrados los señores de la moción de censura. Santos Cerdán, que supostamente tamén estaba nesa reunión con Otegi, mandou este mércores un informe ao Supremo. Mantén que os audios de Coldo García incluídos na causa están manipulados. José Luis Ábalos tamén respondía hoxe en un chío ás declaracións de Yolanda Díaz, nas que reclamaba que caera todo o peso da lei contra os presuntos golfos que fixeron tropelías no país, en alusión ao Ministerio de Transportes que dirixía Ábalos. O exministro critica que a vicepresidenta lle chame golfo e insinúa que Yolanda Díaz utilizou durante a pandemia a súa vivenda oficial para acoller, di, persoas sen dereito a usala. Dende o Partido Popular instan a Yolanda Díaz a que conteste e aclare a que se refire Ábalos. A Audiencia Nacional dalle 10 días de prazo ao PSOE para que entregue a relación de todos os pagos en metálico que realizou nos últimos 7 anos, de 2017 a 2024. O xuíz Ismael Moreno toma a medida a petición da Fiscalía Anticorrupción, despois de que o Supremo detectara indicios de que algúns pagos en man que recibiron Ábalos e Coldo García puideron servir para branquear cartos de comisións. Desde o PSOE reafirman a súa colaboración ca xustiza e apuntan a posibles delitos contra o partido por parte do exministro e do seu asesor. A posibilidade de que mañá o Tribunal Supremo envíe a Ábalos a prisión estivo moi presente no cara a cara de Feijóo e Sánchez no Congreso, que xa se prevía tenso tras a condena do fiscal xeral. Sánchez insiste na inocencia de García Ortiz e Feijóo urxe o presidente a pedir perdón aos cidadáns. Era o día do fiscal no Congreso, alto voltaxe nunha sesión de control marcada pola condena a García Ortiz. ¿Usted va a pedir perdón a los españoles? La izquierda no pide ni permiso ni perdón para gobernar. Feijóo interpelaba a Sánchez, pero o presidente apelaba a calma. Estamos convencidos de que el tiempo pondrá las cosas en su sitio. O Goberno confía en que o Constitucional emende o Supremo. Cada vez usted es más peligroso para la democracia española. Entre la verdad y la mentira, este gobierno va a estar siempre con la verdad. En Génova acusan o Executivo de ter en marcha unha operación para degradar a xustiza.
¿Sabe por qué? Porque la temen, como la temen los delincuentes. Respeto para las instituciones de nuestro país y en particular para la justicia española. Gracias. Categórico ministro de Xustiza na negativa, un Félix Bolaños que tivo con Miguel Tellado un cara a cara sen filtros. Mire, el sanchismo ya tiene su primer condenado. Usted se ha librado gracias a la destrucción de pruebas. El gobierno acierta y usted refunfuña. Esta es la realidad que tenemos en esta Cámara. Mentres a condena a García Ortiz segue levantando ampolas, a súa remuda avanza. O Consello Xeral do Poder Xudicial dalle o visto bo por unanimidade a Teresa Peramato como a nova fiscal xeral. A mobilización convocada polo sindicato CIGA con motivo do 25N obrigou a intervir as forzas de seguridade diante da sede do PP en Santiago. Un grupo de manifestantes increparon as traballadoras e xornalistas que cubrían o acto. O PP pídelle á CIGA e o BNG que condenen os feitos. A marcha convocada pola CIGA percorreu as rúas de Compostela e rematou diante da sede do Partido Popular de Santiago. As participantes berraron contra o Partido Popular e contra o presidente da Xunta e a conselleira de Política Social diante dun forte cordón policial. Houbo enfrontamentos verbais contra xornalistas que seguían a manifestación, o que obrigou a intervir as forzas de seguridade. Ti que estás grabando, tamén estás complicando, tamén estás coartando a nosa liberdade. Dende a CIGA aseguran que a movilización estaba anunciada e autorizada. Foi comunicada a subdelegación do Goberno e o Concello no seu momento, hai prácticamente un mes, e que foi a máis divulgada xa na rolda de prensa que temos de presentación da campaña do 25 de novembro e contaba con toda a autorización. E a alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín, di que o Partido Popular exaxera. Lóxico, non? Que a xente se enfade, pero insisto que estaría ben para todo o mundo e estaría ben para a política, non só para a política local, evidentemente para a política nacional e a nivel de Estado, calmar bastante os ánimos. O Partido Popular, pola súa parte, considera que son uns feitos intolerables e pide unha resposta política. Pedímoslle pois a Ana Pontón e ao Bloque Nacionalista Galego unha condena clara e contundente destes feitos, desta violencia verbal, porque isto non nos leva para nada á eliminación da violencia de xénero e ten que cesar xa esta conflictividade e alboroto na que está inmerso o Bloque Nacionalista Galego. Uns feitos recalcan os populares que non fan máis que profundizar na división e a polarización. A Xunta de Galicia cifra nun 4,6% o seguimento na quenda de tarde da folga de hoxe en atención primaria. A área sanitaria de maior seguimento foi Vigo, cun 7%, mentres que na área sanitaria de Lugo, a Mariña e Monforte, o seguimento foi do 0%. Dende os sindicatos Omega e a CIGA, os únicos que mantiveron a convocatoria falan dun seguimento maior e critican os servizos mínimos. Estamos outra vez volvendo ao mismo de sempre. Eu digo che que sí, pero temos que negociar. Como temos que negociar, prolongámoslo no tempo, co cual solución ninguna, co cual nós o que queremos son solución xa. Directamente traballando con todas as partes implicadas, ¿no? Colexios profesionais, sociedades científicas, sindicatos médicos, sindicatos da mesa sectorial. Necesitamos facer unha reflexión sobre o que realmente queremos para a atención primaria en Galicia, ¿no? En Madrid, Alfonso Rueda pediu ao Goberno Central máis fondos para a vivenda pública e que poña no mercado os pisos da Sareb a prezos baixos. Alfonso Rueda asegura que o vindeiro ano estarán en marcha en Galicia os 4.000 inmobles comprometidos pola Xunta para esta legislatura. O obxectivo é duplicar o parque público de vivenda, chegando ás 8.000. Os mozos terán prioridade para acceder a un destes fogares. De estas 4.000 nuevas viviendas que vamos a hacer, el 40% de las que tengan un precio, de las que vayan a ir en alquiler, no en venta, con un precio de alquiler social, van a estar reservadas para los jóvenes. Y el 25% de las que sean de venta a precio social, también reservadas para los jóvenes. Aparte, rebajas fiscales cuando decidan comprar el mercado libre. Rueda pide ao Goberno Central que tamén tome medidas. Reclama a Sánchez que active o plan de vivenda, que destine máis fondos á construción de inmobles e que poña os pisos da Sareb no mercado a prezos baixos. No es normal que el nuevo plan de vivienda, que nos han anunciado tantas veces, al que Galicia ha dicho que estaba en condiciones de adherirse, sigamos a día de hoy sin saber nada de él.
No tiene ningún sentido que la Sareb tenga un montón de pisos vacíos y los quiera vender a precio de mercado. Los pisos de la Sareb habrá que ponerlos a un precio más bajo a nuestra disposición, incluso cederlos gratuitamente con el compromiso de que los convirtamos en vivienda social. E son cientos de miles. Rueda explicou que desde o ano 2024 o Goberno galego multiplicou por 5 o presuposto para a vivenda. Navantia Ferrol modernizará as fragatas F100 para alargar a súa vida útil. Uns traballos que se prolongarán durante 10 anos e que se van traducir en 3.500 empregos entre directos e indirectos. Patricia. Sí, o Consello de Ministros aprobou o proxecto para modernizar as 5 fragatas F100 da Armada Española, estender a súa vida útil ata o 2045. Será este estaleiro de Navantia Ferrol que xa construíu eses buques o encargado agora de levar a cabo eses traballos para modernizalos. Uns traballos que incluirán, por exemplo, a actualización de sistemas, tamén melloras na eficiencia enerxética dos buques ou a súa adaptación ás normativas medioambientais actuais. Defensa, o Ministerio de Defensa vai investir 3.200 millóns de euros nestes traballos. Vanse prolongar durante 10 anos, faránse exclusivamente nestes asteleiros e vanse traducir en 3.500 postos de traballo entre directos, indirectos e inducidos. Navantia calcula en 215 millóns de euros anuais o impacto que este proxecto terá na economía desta zona. Grazas, Patricia. Imos con máis asuntos deste mércores. Xa está detido o home acusado de estrangular a súa parella en Málaga. O corpo da vítima de 25 anos apareceu no interior do domicilio. O presunto autor deste crime machista entregouse pouco despois nun cuartel de Garda Civil. Tiña antecedentes por malos tratos. Desde o Concello decretaron 3 días de loito oficial en Sinaldedo. O Goberno de Cuba aceptou a petición de España de entregar a Martiños Ramos, o profesor ourensán condenado por pederastia, pero os trámites xudiciais poden prolongarse aínda semanas. Hoxe soubemos que un grupo de mulleres de Madrid foi clave para localizalo na Habana. O colectivo Madres Protectoras de Madrid coñeceu o caso de Martiños Ramos pola prensa. Cando souberon que estaba fuxido, activaron unha alerta no seu Instagram. Como siempre hacemos en estos casos es poner al agresor. En este caso pudimos poner violador. Hicimos como un cartel de Se Busca con los datos que sabíamos. A foto e os datos de Martiños Ramos foron traspasando as fronteiras. Desde Cuba chegaron as primeiras noticias del. Porque le vieron y vieron nuestra publicación. Está aquí y nos mandaron directamente el perfil de Instagram de él. Está aquí en Cuba. A policía foi verificando todos os datos. A Brigada de Localización de Fuxitivos da UDICO levaba máis dun mes estreitando o cerco arredor de Martiños Ramos. Esta gente actúa con total impunidad. Este señor estaba como un rey en La Habana, como un rey en una zona de bien. Entonces, pues que se den cuenta el resto, que tengan esas pretensiones parecidas, que el resto de la sociedad no se lo va a permitir. Martiños Ramos permanece retido na Habana á espera de ser entregado a España para cumprir 13 anos de condena por violar unha alumna menor de idade. A comarca do Salnés foi hoxe escenario dunha nova operación antidroga. Hai varios arrestados e practicáronse diversos rexistros. Os axentes empregaron vehículos que non se adoitan ver nestas operacións, Xoel. Sí, en concreto dúas máquinas excavadoras que foron as protagonistas desta nova operación contra o narcotráfico na nosa comunidade. Os axentes empregaron esta maquinaria pesada aquí neste lugar de Currás co obxectivo de remover unha leira para topar droga, cartos en efectivo, armas ou calquera outro elemento enterrado polos integrantes desta rede da que polo momento non trascenderon moitos máis detalles. O que si trascendeu, segundo avanzou a subdelegación do Goberno aquí en Pontevedra, é que esta operación tería relación con outra redada levada a cabo hai unhas semanas noutra comarca da que non deron tampouco máis detalles. En total foron 3 os rexistros, sumando este a outros 2 levados a cabo tamén neste concello de Vilanova de Arousa e no veciño municipio de Ribadumia. Os axentes que participaron nesta operación pertencían ao grupo de respostas especiais contra o crime organizado, tamén axentes de Santiago, de Vilagarcía ou de Pontevedra. En total, segundo trascendeu, habería cando menos 2 detidos, segundo algunhas fontes serían 2 varóns que terían relacións familiares e que terían tamén antecedentes por tráfico de heroína. De lonxe parecía que estaban de obras, bastaba achegarse e ver o logo da Policía Nacional na excavadora para decatarse de que o que estaba acontecendo era outra cousa.
A operación antidroga encheu de axentes os carreiros desta parroquia de Caleiro, en Vilanova de Arousa. Co operativo aínda aberto, o obxectivo desta despregadura policial mantense en segredo. Só se sabe que está relacionado con outra operación desenvolvida noutra comarca galega nas últimas semanas. As PAS estarían buscando ocultas na leira drogas, armas, cartos ou outras propiedades supostamente agochadas polos integrantes da rede. Foi un dos 2 rexistros practicados este mércores en Vilanova. Outro tivo por escenario a zona de Barrantes, en Ribadumia. Hai varios arrestos, algunhas informacións apuntan a 2 persoas con relación familiar, unha delas con varios antecedentes policiais por tráfico de heroína. A operación desenvolveuna o Greco, da Policía Nacional, coa colaboración de axentes chegados de Vilagarcía, Pontevedra e Santiago. A Unión Europea dá un paso histórico na protección dos animais de compañía ca primeira lei común para garantir o benestar de cans e gatos. Bruxelas, María Calvo. Si, a nova lei pon límites claros á cría, prohibirá as camadas excesivas, a reprodución sen control e tamén a venda de animais demasiado novos ou con problemas de saúde. O microchip será obrigatorio en todos os países da Unión, o que permitirá identificar a cada animal e loitar contra o abandono e o comercio ilegal. Tamén se regularán mellor as tendas e os criadeiros profesionais, que terán que cumprir con requisitos de espazo, hixiene, socialización e cuidados veterinarios. Bruxelas quere así frear o negocio irregular e garantir que todos os cans e os gatos teñan un trato digno dentro da Unión. Seguimos falando de animais, máis ou menos. Levarse como o can e o gato sempre fixo referencia a unha inimizade entre 2 mascotas que parecían irreconciliables, pero, ollo, porque tanto estudos recentes como as propias familias destes animais desterran ese mito. Vale máis unha imaxe ca 1000 palabras. Vale máis para desterrar unha crenza, a de levarse como a can e o gato. Un mito con trazas negativas que tanto as imaxes como a ciencia como a propia realidade non corroboran. Moitas veces un gato acepta millor a un animal doutra especie, é dicir, a un can, a un coello, que a un gato. Pero para que un can e un gato cheguen a compartir xogos, colchón e ata comida, teñen que pasar un proceso. Criárense xuntos é un plus, pero a educación tamén xoga. Tamén é importante que o gato teña unha zona alta onde refuxiarse se as cousas se poñen serias. Hai moitos factores que implican en que un can e un gato se poidan levar ben. Un deles pode ser que se coñezan desde que son cachorros. Outro é a maneira de introducción dese novo animal á casa, que sexa unha introducción paulatina, con calma. É totalmente factible que un can e un gato se leven ben e que esa amizade perviva de xeración en xeración. E despois coñecemos tamén gatos e cans que conviven perfectamente, pero varias xeracións e nunca tiveron ningún problema. E demais, son amigos entre eles e incluso familia entre eles, entre cans e gatos. Xa saben, igual lle deberíamos cambiar o sentido o de levarse como o can e o gato. Quen non fixo algunha vez o de buscar en internet os síntomas que ten para saber de que enfermidade se pode tratar? Ca chegada da inteligencia artificial, este hábito aumentou. Case a metade dos galegos acoden á IA para consultar doenzas de saúde e moitos usona para autodiagnosticarse antes de acudir un médico. Un dos riscos desta práctica é a chamada cibercondría, derivada da palabra hipocondría. A inteligencia artificial é unha ferramenta cada vez máis habitual para consultar temas de saúde física ou mental. Para buscar as alternativas que non son químicas, nos medicamentos, cando estás mal, sé que vou á inteligencia artificial. Preguntei se era moi grave, que debía facer, que a ver, eu sei que ten as súas limitacións e que ao final teño que ir ao médico, pero axúdame un pouquiño a estar máis tranquila, non sei. Que dá a sensación de estar falando cunha persoa humana e non é así. Ao final é un algoritmo que o que fai é recabar datos de internet. E non ten por que ser 100% verídica. É unha axuda, é unha guía, é interesante, canto máis informados estemos mellor. As cousas importantes como é o benestar, a felicidade ou estar ben mentalmente, hai que ter un poquinho de cuidado e filtrar un pouco máis. Os usuarios buscan inmediatez ou privacidade, porén un mal uso pode ter riscos. Non se lle dar o suficiente contexto, existe o risco de minimizar ou maximizar os síntomas que un ten. Que para un perfil concreto de persoas que teñen búsqueda constante de síntomas é un pouco perigoso porque sí que pode dar respostas que fagan
que ese medo sexa maior. Buscar en Google, oye, me duele la cabeza, bueno, y vete a ver si te sale cáncer de cerebro, sabes? Segundo o estudo publicado por unha coñecida aseguradora, Galicia é a comunidade que máis se resiste ao uso da intelixencia artificial para consultas sobre saúde. Aquí en Galicia o menú do día anda polos 14 euros, un 20 céntimos máis baratos que a media estatal. Os hostaleiros aseguran que tratan de conter os prezos o máis posible porque cada vez teñen máis competencia. 12 euros, bebida incluída, neste restaurante, 15 xusto en fronte. A media en Galicia son 13,5 euros, das máis baixas de España. No último ano día patronal, 7 de cada 10 locais subiron os seus menús do día. Esta vai a ser unha ensalada, vale? Que lleva pasta. Pero realmente hoxe é o día do cocido. El café subió un montón, los huevos han subido un montón, el aceite cuando estuvo en precios de máximo era una locura. E tamén aumenta a competencia desta nova fórmula, a comida de supermercado. Aquí os menús para levar ou para xantar in situ poden custar a metade. Hubo anos que estuvimos 5, 6, 7, 8 anos sin tocar o precio, pero ahora casi todos os anos temos que tocalo, porque é imposible resistir. Aquí resisten cun menú mixto, comida caseira para levar. Venden ata 50 cada día. Hay de primero unas lentejitas vegetales o unos espaguetis salteados con verduras. Y luego un pollito estofado, que va con verduritas. Pues este de aquí es el pollito a la jardinera. La gente lo entienda, no subimos los precios porque nos gusta a nosotros subirlos, porque el mercado lo demanda, hay que subirlos porque no nos queda otra. Y cada vez esto se desmadra más, los precios cada vez se desmadran más. No bar ou para levar, a tendencia que cociñen por nós está clara. En España vemos cada vez menos isto nas casas. A galega Isabel do Barro está a dar un concerto en Santiago, no Auditorio de Galicia. A pianista compostelá volveu á casa nada máis e nada menos que cun Grammy Latino na man. Antes do concerto, nós tivemos o luxo de asistir ao seu ensaio e falar con ela. Compostela, son as 18:45. Antes de dar o concerto no Auditorio de Galicia, Isabel do Barro vai ensaiar. Xusto volto de acadar ese premio Latin Grammy é moi emocionante que poda voltar a terreña, que poda voltar a casa, en especial neste teatro. As Vegas, cerimonia de entrega dos Grammy Latinos. Era totalmente inesperado. El Latin Grammy es para... Mellor álbum de música clásica. ¡Oh, Dios! ¡No! Unha ledicia enorme, moi emocionante, especialmente porque estaba a miña familia conmigo, que para min era moi importante que vivise en ese momento. Foi algo excepcional, non podía parar de chorar, non podía parar de rir, moi bonito, na verdade. A súa virtuosa carreira é tamén unha reivindicación que comezou cando era unha profesora de 19 anos. Foi un alumno, un estudante, ou estaba a impartir clases na Universidade de Nova York, e foi un estudante o que precisamente preguntoume se existían compositoras. Eu era incapaz de dicirlle ningunha, non? Dende entón, loita e triunfa sendo a voz das mulleres, como no seu premiado disco Kaleidoscope. Toco un repertorio moi variado, pero sen dúbida a reivindicación de compositoras, tanto históricas como contemporáneas, son unha parte fundamental. A Compostelá dá conferencias na ONU, exerce de abogada e máis, pero sobre todo, toca. Comecei con 3 anos e sempre acudía a estes concertos no Auditorio de Galicia. Eu creo que o Auditorio de Galicia foi a miña primeira escola de música e debolle, pois, probablemente a miña carreira. Con tanto cerebro e tanta paixón, o piano pode queimar. Ten 33 anos. Información de última hora da capital dos Estados Unidos. Chegannos as noticias dun tiroteo nas inmediacións da Casa Branca. Segundo as primeiras informacións difundidas pola cadena Fox News, no incidente resultaron alcanzados 2 axentes da Garda Nacional. Arestora non se sabe cal é o seu estado. A través dun comunicado, a voceira do goberno estadounidense explicou que o presidente xa foi informado deste suceso. A Fundación Otero Pedrallo entregou os seus premios de oratoria en podcast. Foi na Casa Museo de Trasalba. O primeiro foi para as alumnas dos Salesianos de Ourense. O segundo recaeu nunha estudante da USC e o terceiro nun grupo de alumnos das Carmelitas de Ourense.
Aniversario do nacemento de Charlie Schulz, o creador das historias de Charlie Brown e o seu canciño Snoopy, moi aplaudidas polo seu humor melancólico e a súa profundidade psicolóxica. Foi bastante innovador introducindo eses elementos. Carliños era un neno inseguro, sensible, e foi o vehículo que usou o autor para falar de si mesmo. Charlie Brown era o alter ego de Charlie Schulz. Snoopy dáballe o contrapunto, era un soñador, un optimista por natureza. 15 anos despois de sair as primeiras viñetas, publicouse unha peli de animación, o que terminou de converter nun éxito mundial os seus entrañables personaxes. Un éxito que levaría a Snoopy a ser a mascota dunha misión espacial no ano 68. Schulz publicou diariamente durante 50 anos sen axudantes. E, por certo, neses 50 anos de viñetas, nunca saiu nelas un adulto. Ata mañá.